Imos empezar entón co pleno extraordinario urxente de modificación de crédito número 9, por suposto crédito extraordinario para financiar as inversiones, serie de inversións. Imos primeiro a votar a urxencia do pleno, porque, como sabedes, pasamos ás 9 en vez de ás 11 para que viñaran mellor a todos. Había que facelo hoxe. Por tanto, ao non haber pasado as 48 horas, imos desde a Comisión Informativa temos que votar a urxencia do pleno, se mandan as normas e votamos. O pleno, bueno, había que facelo no día de hoxe pola premura de que estas inversións teñen que estar pois en proceso de licitación antes de fin de ano. A modificación de crédito ten que ser exposta no Boletín de Acciones da provincia, por tanto, pois imos un pouco pillados de tempo e por eso había que facelo no día de hoxe. Fixose ás 9 da mañá en vez das 11 por temas de coordinarnos todos e, por tanto, por eso a ausencia. Votámoslo, non votamos a favor. É unha cuestión, lógicamente, imos votar a favor da urxencia, pero, bueno, como tira algún xeito de se dicir, a urxencia ten que ver con que unhas modificacións que responden a proxectos que estaban nos primeiros orzamentos se deixan ata a última hora unha vez máis. É dicir, estamos agardando para cuestións que estaban no propio orzamento e que estamos resolvendo aquí a última hora con plenos de urxencia para que entren en prazo, cando son cuestións que con o seu xuizo deberían estar previstas. De calquera maneira, consideramos que denota un xeito de facer, que instamos o goberno a que mellore, porque, bueno, ir sempre un pouco a remolque creemos que non é adecuado ni sequera é positivo para a veciñanza. Por lo tanto, bueno, lógicamente nós non imos opoñernos a que estas cousas saían adiante, pero creemos que denota un xeito de facer e instamos o goberno local a que mellore estas actuacións. A proposta da Alcaldía da modificación orzamentaria 9/2017 por suplemento de crédito extraordinario para financiar investimentos financieramente sustentables. Trátase de dotar as partidas o suficiente para que se poidan realizar as obras para a mellora da Rúa do Peirao, que é o acceso á Rúa do Peirao, onde se van eliminar aqueles aparcamentos que hai entre a rotonda e a entrada do Peirao, e se van ampliar as aceras para eliminar pois o perigo que hai, non? Para entre a Carballeira e o parque recreativo, a institución do pavimento deportivo do pabellón, mellor da eficiencia enerxética no Calvario, un sendeiro peonil a Arcaia de Riba, que é mellora do acceso a Arcaia de Riba, e pequenas pavimentacións en Boa Romariz, Arcaia de Riba, en Burgos. Que son 5 obras, pois, eu creo que importantes, non estaban no presuposto, por eso, e a verdade é que demorámonos un pouco, se facemos esta modificación é porque non estaban no presuposto inicial. E a verdade é que o demoramos un pouco máis do previsto, probablemente, porque a verdade é que estábamos pendentes de se nos daban aí unha subvención ou non, definitivamente deron, e era para ver se había que ela ou non. Refírome á subvención que nos vai a dar a Diputación para o cambio do TEPES do campo de fútbol, e a verdade é que estábamos un pouco pendientes, que sabíamos que se iba a resolver, pois, porque pedimos no mes de agosto, como sabedes, e estábamos un pouco pendentes, e por eso demoramos un pouco esta decisión, pero en todo caso, bueno, pois a verdade é que vamos un pouco pillados de tempo, pero creemos que as vamos a sacar adiante. Por lo tanto, por eso eu pido-vos o apoio a estas inversións, e creo que son importantes para o noso pueblo. Varias cousas. Nós, lógicamente, imos dar o apoio a estes investimentos, todo o que sexan investimentos no Concello. Nos consideramos os positivos, máis alá de que despois os proxectos que haxanos máis alá das dificultades que continuamos a ter para poder ver proxectos
neste Concello, pois, bueno, pois creemos que son moi mellorables, mas o feito de ser mellorables é sempre mellor que nada. Entón, lóxicamente, imos dar o apoio. Pero eu creo que este apoio merece diferentes consideracións, tanto en canto un si crítico. A primeira das consideracións: no pleno dos orzamentos díxose literalmente que algunhas das obras para as que agora se solicita a modificación de crédito estaban incorporadas nos propios orzamentos. Mira, eu molesteime en repasar o vídeo do pleno dos orzamentos. Instote a que fagades, en xeral, ao goberno local, a que fagades o mesmo exercicio. Iso anunciouse no pleno dos orzamentos. E aí está o vídeo para verse. Que é o que pasa? Que nos orzamentos nunca hai partidas concretas para nada. Iso é o que pasa. De non haber partidas concretas, pois temos que andar en extremis para iso. O feito de que non existan as partidas concretas para este tipo de proxectos, pois tamén te hai consigo unha tanxente. Cal é esa tanxente? A dificultade que hai na oposición para fiscalizar todo o que é o traballo e o labor do goberno. Despois, a cuestión é que, vamos, enriba do tempo, e, unha vez máis, proxectos do orzamento do ano 2017 pois terán que resolverse a posteriori, executaránse pois bastante tempo despois. Unha vez máis, bueno, eu non sei cal é a intención de todo isto, sospeito, pero bueno, en todo caso, insisto, é un xeito de facer que nós non compartimos. Creemos que as actuacións dun goberno serio e rigoroso deben facerse en tempo, que os orzamentos deben estar clarificados, que deben haber proxectos serios e claros, e que andar a salto de mata a última hora con plenos urxentes para facer modificacións de crédito, creemos que é un tipo de xestión que debe e pode mellorarse. Por tanto, aquí queda pois esta petición ao goberno para que trate de mellorar esa xestión a hora de tramitar este tipo de actuacións. Outra das cuestións que creemos que é importante resaltar: pídesenos apoio para proxectos con modificacións de crédito, proxectos que non podemos consultar, que non podemos coñecer. Ben, é algo que denota tamén un xeito de facer. É dicir, nós, proxectos que coñecemos, bueno, pois algúns esta mesma mañán, e sen sequera ser proxectos clarificados, creemos que se pode facer de moi outro xeito. É dicir, termos digamos, o proxecto posto en coñecemento e despois soitando isto. Para iso estamos outra vez no mesmo, requírese un mínimo de previsión. E no que ten a ver coas axudas, obviamente as axudas de Deputación, pois estamos outra vez no mesmo, apurando os prazos hasta o final. Entonces, co tema de apurar os prazos das axudas, eu creo que entraron nos últimos días, se non me engano. Entonces, as cuestións... No tema das axudas, que tamén se tramitan ata o último momento, apurando os prazos hasta o final. Esta urxencia constante é o que determina que esteamos constantemente a salto de mata. Nos, en todo caso, creemos que algunha destas obras son necesarias, chegan tarde, en algúns casos, e son insuficientes na maioría deles. Cando menos no que podemos consultar co proxecto. Creemos que tamén que estas axudas da Deputación, unha axuda importante, 300, corríxeme, pico mil euros, unha axuda moi importante para... 352.000 euros, moi importante para as melloras no campo de fútbol. Simplemente o digo porque é importante que as distintas institucións que colaboran con este Concello pois teñan, digamos, o mesmo grau de coñecemento para a veciñanza que cando son institucións afíns. Digo porque creo que a toda agora a maioría das obras que se fixeron ao abeiro do Plan Concellos, as notas de prensa que se envían aos medios, non está sendo recoñecido iso, a pesar de que algo nas notas de prensa, cando digo a cousa foi falo con coñecemento de causa, que se envían aos medios, non as que o Concello move na súa páxina web, nas que se envían aos medios, non está saindo.
se queres consultamos algunhas sen ningún problema. Mandas a mesma. Podemos non digo que nas faga, digo que é unha cuestión de que non aparece sorprendentemente. E eu creo que estes debates son debates menores, é dicir, eu creo que os veciños o que lle importa é que as cousas se fagan. É importante que teñamos melloras e que haxa financiamento para levar obras adiante e que se a Deputación pois contribúe a que en Soutomaior teñamos investimentos como nunca houbo, dito de outro xeito, como nunca, en cantidades como nunca houbo. E tamén creo que, bueno, pois eu creo que é importante, algún día estaría moi ben facer unha comparativa, porque eu teño feita unha táboa, entonces estaría moi ben vela, digo, porque tamén denota un xeito de facer diferente. Pero, insisto, eu creo que aos veciños isto non lle interesa o máis mínimo. Entón, o que sí lle interesa é que as cousas se fagan. Pero, por tanto, como unha cuestión, digamos, primeiro, porque é preceptiva nas bases, e despois, eu se me consideras de elegancia, mesmo de elegancia institucional, creo eu, pois creo que non sobraría. Polo tanto, a cuestión, despois, se que decimos a máis, nos imos dar o noso voto favorable a esta modificación de crédito. Dixémolo tamén que nos, bueno, pues, con respecto á modificación de crédito, entendemos que unha ferramenta necesaria en moitas ocasións, que pode, simplemente, o que sí creo tamén, é que neste Concello se usa, bueno, pues dunha maneira, non tanto pola cantidade, senón pola calidade das modificacións de crédito que hai. Refírome aos temas que son sustanciais e importantes para a veciñanza e que hai marxe de previsión. É dicir, unha modificación de crédito de obras que están anunciadas pois hai 4 ou 5 meses, non temos por que estar a última hora. Creemos que iso é mellorable, polo tanto, o noso voto vai ser favorable, mas vai ser un sí crítico. Despois continuaremos falando se vos parece estas cuestións. É dicir, efectivamente, tens razón cando dices que se anunciaron nos orzamentos. Anunciáronse nos orzamentos precisamente porque nós contábamos con facer esta modificación de crédito, porque era imposible estas cantidades que foran como inversións nos orzamentos. Entón, nós xa se anunciamos nos orzamentos, pero claro, cunha modificación de crédito é imposible estas cantidades que foran como inversións no propio orzamento, non? Entonces, claro, non che estou dicindo que non, claro que as anunciamos porque sabíamos que íbamos a ter remanente para poder facer esta modificación de crédito. Agradecemos pois, ese sí, ainda que sea crítico. O do plazo das subvencións, é dicir, as subvencións teñen un plazo, entonces, bueno, pois hai que, os medios que temos pois son os que son, e a verdad, pois mentre se presente en plazo, eu creo que está sempre ben presentada, non? Quer dicir que as subvencións, para iso hai un plazo, non? Se os presentan 5 días antes, 3 días antes, ao principio, bueno, a verdad é que esta por concretar, esta do campo de fútbol saliu nun momento complicado, que foi no mes de agosto, aquí había moitas vacacións e a verdade que nos costou bastante pero entregouse en plazo e forma e dentro do plazo regulamentario. E con respecto ao tema institucional, eu creo que estamos sendo absolutamente, non elegantes, porque elegantes, bueno, creo que estamos sendo, é dicir, nós estamos sempre que se nos chama, ali estamos, é dicir, sempre que podemos, claro. É dicir, cando nos dice que ven a presidenta da Diputación aquí, ou unha diputada ou un diputado provincial, nós estamos sempre recibindo, estamos sempre, pois, dándolle o mellor que podemos na nosa región. Cando veo o diputado provincial a ver as obras do Plan Concellos, ali estuvemos e con todos os... E agora acabo de dicir precisamente, antes de empezar, o tema do campo de fútbol. A min non me importa ojalá nos deran moitas subvencións todos, tanto a Xunta como a Diputación como o Estado. É dicir, non nos importa, é dicir, estamos moi contentos de que nos den. Un exemplo de que non escondemos nada, fixamos unha xornada de compostaxe, de reciclaxe cos alumnos. Ali se lle deu unha bolsa aos rapaces no que constaba perfectamente o plan Revitaliza da Diputación. Quer dicir que non estamos... Outro día na feira había unha jaima que poñía a Diputación Provincial. Quer dicir, non escondemos nada, cando realmente, oye, se queren publicitalo, pois non hai ningún problema. Quer dicir, eso non... Que máis nos dá? Nós o que queremos é, pois iso, todas as axudas serán poucas e non vamos a renegar de ninguna.
E, polo tanto, aí estamos sempre receptivos. Por iso te digo que non creo que sea moi xusto o tema da elegante institucional e esas cousas, non? Porque eu creo que estamos dando resposta de forma clara a ese tema. Outro día estabas ti, me parece, veu a presentar a Diputación, é un tema dunha marcha, e ali estuvemos con ela acompañando, que decir, cando ven calquer diputado e nos avisan, aí estamos, que decir, non hai ningún tipo de problema. Ahora estamos traballando no tema do acceso ao instituto, a ver se definitivamente tamén somos capaces de sacarlo adiante. Bueno, pois eu creo que vamos a ser capaces, e creo que o proxecto que está moi avanzado, porque quixeron facer un novo, pois xa nos parece ben. E, polo tanto, todo o que veña das outras institucións, pois nós encantados de la vida, porque eu creo que é do que se trata, non? Sobre todo. E a máis agradecidos, Varias cousas. Empezo polo final. É dicir, a ver, que se reciban a deputados, eu creo que entra dentro dos mínimos. É dicir, non ten que ver co que estamos falando, non? É dicir, aquilo do home de palla. As cuestións son outras. É dicir, eu que digo nas notas de prensa que se están enviando dende este Concello non se fai constar que determinadas obras, lavadoiros, por exemplo, arranxos nos campos de fútbol, fanse a ver o plan Concello da Deputación, non se están enviando. Eu digo... Temos a obrigación de facerlo. Xo sei, e por iso digo que está nas bases, e que precisamente por iso o digo, que está nas bases, e non se pon. E cando, bueno, pois se che parece, podemos consultar algúns correos electrónicos de saída deste centro, deste Concello, os medios de comunicación, e o verificamos, pareceche? Parece, estamos de acordo, consultamos a saída. Na página web estamos falando de outras cousas. Na página web está. Non o dudo, na página web si, pero tamén se rí. Se fai constar, máis claro que na página web. Se fai constar, bueno, non sei, se fai constar nas bases claramente que nas notas de prensa que se envíen, entonces eu instote e repito. Vereino, a ver se algún ano se mandou. Vereino, a ver se algún ano se mandou. Pois está, verás como terás que darnos a razón. En todo caso, eu insisto na mesma idea. Bueno, primeiro, con respecto ás obras do Instituto, non teñas ninguna dúbida que vai sair adiante, ademais que vai a ser unha obra, creo que moito máis, non porque teña ninguna información a máis, que non teño máis información da que poida ter a que de vos, simplemente pola confianza que deposito nos meus compañeiros do BNG e polo traballo que teñen na Deputación. Polo tanto, creemos, bueno, o que decíamos, con respecto do proxecto, eu non me refería tanto a cuestión dos proxectos que están con respecto ao campo de fútbol, por exemplo, senón a propia dinámica de tramitar o proxecto. Cando se falaban destas bases, que como ben dicía, saíron en agosto, porque se falaba de proxectos que estaban en marcha. A sensación, a tendencia é que en moitos casos non é así. Proxectos que non están en marcha, que temos que andar a refacer, a reconstituir. Entón, afortunadamente, salvamos a papeleta e a Deputación pois axuda unha subvención que ademais estou convencido que vai a traer moitas melloras para o club de fútbol de Arcade. Entón, non sei, a sensación que estamos un pouco repetindo o mesmo, polo tanto, simplemente compilar as ideas centrais. Creemos que se pode e se debe xestionar este Concello de outra maneira, dunha maneira con moita, bueno, con unha moita máis axilidade e se ter que andar a salto de mata. Segunda idea, creemos que os veciños non teñen por que estar demorando proxectos que por unha xestión, por o resultado dunha demora, dun retraso nos orzamentos, fai que se retrasen as obras. Lógicamente, implica unha demora para os veciños que se pode evitar. Terceira idea, creemos que os orzamentos deben ser claros e concisos. E, lógicamente, que hai modificacións a posteriori por créditos que entran despois, e que iso se pode traballar con modificación, sí, pero que non é o caso de todas estas obras, porque algunhas, insisto, están anunciadas, e ainda que se anuncien con base a créditos que hai, o remanente aí estaba. Entón, a modificación pode ir, sí. A urxencia de facela agora, non. É iso onde quero chegar. Esa é a idea. Polo tanto, bueno, pois, lóxicamente, de verdade que algún día me gustaría
facer esa comparativa, home, a ver se temos ocasión algún día. Digo porque son xestións diferentes e eu creo que tamén é importante que iso se coñeza, esa comparativa en como, digamos, o Partido Popular actúa cando xestiona un organismo e como actúan outras forzas, porque, a ver, para mal, constame que coñecedes, entonces non estaría de máis que algunha vez os veciños de Soutomaior o coñezan cando se fai para ben. Eu creo que sería interesante e necesario, e insto vos tamén a que algún día teñamos este debate neste pleno. Polo tanto, finalizamos. Sí, lóxicamente, a que estes investimentos vayan para adiante, a pesar tamén das dúbidas que nos xorden nalgúns dos proxectos e nalgúnas das obras que se van a facer e das dificultades que tivemos para consultar eses proxectos. O máis importante é iso, que se van a realizar 5 obras importantes por un importe de 641.000 euros e que creo que iso é o máis importante desta decisión. Sigo insistindo, nos orzamentos estas obras non iban, senón non había que facer esta modificación de crédito, non? Pero, bueno, creo que témolo claro, porque 641.000 euros a máis no noso presuposto era imposible metelas, e é certo que se anunciaron, sigo dicindo, pero había que facer esta modificación de crédito. Que vamos un pouco a tarde, digamos, bueno, vamos a ver, que os árboles nos deixen ver o bosque, non quero dicir, o importante aquí é o que se van a facer 5 obras importantes e que se van a facer, que se van a realizar. Que pode ser con 3 meses de retraso. Bueno, é importante, pero o máis importante creo que é que se vayan a facer e que seguramente os nosos veciños quedarán, espero que contentos, que son mellorables, seguro, pero eso sempre, e ademais moitas veces incluso está, pode estar incluso nos gustos, non? Pero seguro que se o volvemos a facer, ao mellor incluso é probable que non se fixeran exactamente igual, non? Pero pásanos sempre cando, non sei, cando compramos unha bicicleta, un mes despois seguramente compraríamos outra de outra maneira, non? Quer dicir que todo é mellorable, todo é según que non vexe, según que non faga. Nós, neste momento, pensamos que a mellor maneira de facelas e que os importes que contábamos eran estos, e pensamos, desde logo, están feitos, non vos quepa duda que a mellor intención, e iso é o que nos podemos decir. Non teño unha dúbida de que así é, simplemente que cando se compren bicicletas é importante buscar, formarse, estudar as necesidades antes de comprar a bicicleta para evitar que teñamos esos problemas. Sí, pero eso todo está estudado, créeme de verdade. Están feitos por técnicos, non están feitos por nós. Nada máis. Unanimidade, nada. Sí, veña, claro.